Deronnos 20 horas de formación para que aprendésemos a utilizar a nova plataforma informática. 20 horas que en si mesmas xa son insuficientes, pero que por riba víronse mermadas porque continuamente tiñamos que interrumpir a formación para que os informáticos arraxasen os problemas que xurdían unha e outra vez coa nova plataforma. Problemas que non só non solucionaron, sino que a día de hoxe son efectivos con emerxencias reais. Por iso que eu apoio a folga do 112 e pido apoio para esta mesma folga a través da campaña que estamos facendo de crowdfunding.